Que vergoña dá así de repente, verdade? A verdade que o momento de acabar, Moi ben, Gala, como sabíamos que Gala era bollera sen sabelo, verdade? En 1996. Sempre. Aparte, a min Gala, tamén escollín esta canción porque Gala como que me parece unha bollera atemporal, que para as décadas que imos falar podes encontrar sempre unha bollera dese estilo en calquer momento, En ¿no? calquer momento. Ben, amigas, estamos aquí no episodio en vivo. Disto vai ir esta movida todo o tempo, unha hora e media, con Estudo 7 os mandos e cunha convidada que me fai moitísima ilusión porque para min no persoal e no profesional é unha referencia e unha inspiración. Ademais, é unha amiga que quero moito e non imagino a ninguén mellor que terre de fronte para falar disto hoxe. Hoxe está prendidísima en representación de Muller Seis Ollos, Gemma Pérez. Querida, Moitas grazas. como estás? Bueno, así, entre nerviosa e ben, e diglósica todo o rato. Diglósica, vamos a estar diglósicas. Eu quero contarvos que, ademais de estar moi contenta por estar aquí con Gemi, porque no público haxa amigas e persoas que quero tamén, este tema, ou seja, a construcción das bolleras nos 80, 90, comezos dos 2000, é o meu hit vital. Ou seja, non hai nada top por riba de este tema, entón vou estar abrumada, apasionada, todo el rato, vale? Con isto. Cantos memes subiches de bolleras. Eu fixen toda a miña enerxía lésbica desta semana e puxen todos os memes, descubrín contas de lesbianas dos 90 de Chile que facían o mesmo que nós na Galiza nos 90 e fui moi feliz. Ti onde tiñas a Gala nos 90? Nun CD, nun póster? Nunha cinta de varios onde estaban todas a Cher, Gala, todas as mezcliñas de escoitar, bueno, de gravar así nos 40 principais, non? En plan, ahora. Este momento de la canción para la chica que me gusta e esperar aí pegadita a la radio. Exactamente. Eu vou soar así como de repente Bertín Osborne hablando de outros tiempos rarísimamente, pero eses tempos, tías, eses tempos eran moi guais. Eran guais e duros. Eran guais e duros, porque esperar na radio ata que soas a canción que lle querías gravar a tía que te molaba. Exactamente. Pero tamén era unha dedicación, sabes? Agora é todo como tan efímero. Ahora é rapidísimo, un enlace de Spotify a correr, sabes? Exacto, claro. Vale, o sea, imos ubicarnos, vale? Imos borrar a Bertín Osborne dos vosos imaginarios sí, por favor. en todo o resto do episodio porque con un nombramiento fugaz é suficiente. Entón, ubicámonos en nós. Veña. Ti naciches, amiga, nos 80, década dos 80, Exacto. nunha aldea da zona de Vigo. Unha zona semirural de Vigo, que é como unha aldea, e tamén me día criada na miña aldea en Ourense, entonces unha viguesa ourensana, como todas as viguesas, creo, que somos de Ourense. A miña primeira pregunta para facer esta viaxe lésbica polo tempo é: se poidéramos viaxar ata a túa infancia para sacarte unha foto, que hai nesa foto que mirando agora digas bollera? Por suposto, gorra de sulfato, seguramente, de botar sulfato, bermudas de cores moi chamativas, camiseta do Xacobeo ou da Expo 92, non? Por favor. Toda a promoción que hubiese en ese momento. Tenis Scoops del campo. Ay, se pode decir marcas? Bueno, non pasa nada. Sí, o sea, non existe. Sponsorizada viva. non existe, creo que esa Coops. Todo ese pack. Bueno, claro, es que eras para comerte, claro. Con esa camiseta de o Xacobeo, era a túa camiseta de todo en la vida, tipo xogar, ir a un cumple, dormir... Como agora. Como agora. Aí está, que non quere... encontrei o ano pasado unha do Xacobeo, o fai dous, coa miña compañeira. Por aí encontramos en Portugal unha camiseta do Xacobeo por 3 euros, pero do ano do Xacobeo, pero en perfecto estado, con ese corte noventero, en plan, canto vale, esperándome rollo 20 euros.
3 euros, colla e rebusca na caixa. Pois esa a mellor dos nosos eventos. Pero non a mellor, trouxe, pero... absolutamente. Eu tiven 2 camisetas que creo que parte dese material forma parte do meu corpo real porque as usei ata que se desintegraron absolutamente, que era unha Son Goku na nube Quinton. Ah, tiven a mesma! Dios, blanca, mesma. co debuxo en vermello. Blanca co debuxo en... No, bueno, tiña, era de varios colores. Ah, sí, ti tiñas Sí, sí, catálogo. sí. Eu tiña Sí. a de Son Goku e a outra que usei ata que se desintegrou era unha das Spice Girls. Ah, O sea, hombre, por dormía, suposto. iba al instituto, todo en la vida. E que... E, claro, porque isto que nos acaba de pasar, cando estábamos falando de cara a facer o episodio, pasounos moitas veces, que é que ti aí, na aldea da zona de Vigo, eu en Noia, sen coñecernos, sen saber que la outra podía existir en el universo, éramos prácticamente a mesma persoa. Éramos a mesma persoa, que non entendemos como pode ser, pero que era como que pasou? Collemos os mesmos referentes, queríamos demostrar a nosa identidade ou tiñamos unha mezcla, non? Unha mistura... Bueno, eu creo que hai algo así como no campo resoando que aconteceu entre moitas lésbicas da nosa xeración, que temos procesos comuns nun baleiro de referentes e de códigos e de saber das outras moi, joder, para min como moi fascinante, non? Que disto falaremos agora. A ver, eu quero seguir explorando aí. Ou seja, se seguimos mirando a esa nena con ese look en esa idade, nesa aldea da zona de Vigo, que dirías coa túa mirada actual que das túas maneiras, das cousas que facías, encaixa como no espectro do queer? Pois, vamos a ver... eu creo que bastantes, A ver, sí que é verdade que... A ver, que colles a calquera desas rapazas dese momento como a min, como a ti, e calquera bollera de Barcelona ahora mismo. Entonces eu creo que esa demostración... Un beso para cualquier bollera de Barcelona. Un beso para as bolleras de Barcelona con gorra de sulfato. Sobre todo para cualquiera, esto me interesa para cualquiera. Para cualquiera, é verdad. Todas as cousas queer, pois polo... No meu caso, por exemplo, saírme de todo que me identificaba como na heteronorma, non? Pois ter que xogar con bonecas, pois non quería, rechazaba. Non sei por qué, a veces si xoguei, o sea, xoguei algunha vez, pero eu prefería facer outro tipo de actividades que me chamaban, pero porque a miña identidade o pedía, non por levar a contraria, nin nada, pois ao mellor pois ter un grupo de rapaces que tiñan os mesmos gustos que a min, como xogar ao fútbol, estar todo o día na bici, ter escopeta de balíns para facer puntería, sabes, todas esas cousas que para min xeraban a miña identidade, non sei, sentíame cómoda e gustábame esa vida aventureira, máis que facer outro tipo de cousas bueno, de xogos o mellor que indicaban máis o máis doméstico, o máis, non, heteronormativo. Para mí, claro, nese momento, que eu non entendía nada seguramente, pero... A ver, hai máis túa coa camiseta de Xacobeo, esa gorra, esas bermudas, unha escopeta de balíns, é bastante épica. A ver, é bastante queer. Un Playmobil de esa movida. Tal cual. Claro, un rollo que falamos tamén así un pouco, que eu te preguntaba, non, de cara a esta conversa, porque a mí me aconteceu, se sentes que nalgún momento tiveches que masculinizarte nesa época como para poder expresar esas partes de ti. Sí, totalmente. Supoño que tamén porque collía o que me gustaba do meu entorno. Eu tiña un entorno pois moi de rapaces, de grupo de rapaces no barrio, porque éramos os que estábamos ali, claro, en plan, dous rapaces, unha rapaza que era eu, a outra xa se fora a outro barrio, claro, eu collía o que me gustaba, non, de eles ou de mí mesma ou que tal. E que máis era que estábamos falando? Que me preguntaches, que agora se me olvidou. Se sentes que te masculinizaches. Sí, eu sí, totalmente, pero me sentía cómoda nesa masculinidade. Sí, sentíaste cómoda, claro, porque, bueno, non sei así das que estades aquí, pero a min como que no momento pois era unha das cousas que podía tomar, non, do contexto, faltándome así como moitas pezas para construirme, pero sí que sempre o sentín como un corpo extraño. Sentín como algo que dentro de min non se acomodaba e que me
quitábame moita enerxía ese rollo. A min tamén me pasaba, a verdade é que a min respetaronme moi ben na miña casa co tema, por exemplo, da vestimenta, non? O tema de cando deixaron de poñerme vestidos, pois no momento que dixen que non quería poñelos porque choraba, porque non me gustaba, porque me sentía travestida de alguna maneira, non me sentía como na miña propia forma. Entonces, para min era unha... non me vía, non me sentía identificada no espello, non? Cando me vía. E despois xa sabedes que nos eventos cando eres niña de arras que te toca poner a torerita fucsia con un lazo aquí de Don Pimpón, que para mí foi un sufrimento. Teño a cara así en todas unha cara de o sea, por qué? Que a miña nai tamén sufría, porque ela era moi empática conmigo, como me sentía, pero claro, era pues bueno. Eu penso que dentro da nosa xeración a maioría das bolleras, queer e tal, temos algunha foto desas con algo estereotípico e cara de culo e emo e gótica expresando nuestro rechazo en silencio. Totalmente. Claro, tía, a mí, o sea, este rollo que estamos a falar, agora entraremos un pouco máis nisto de masculinizarnos, pero sí que me gustaría contextualizar que este non é un podcast teórico das identidades tipo Judith Butler, Paul Preciado, senón que é máis como autobiográfico das lésbicas que fomos nós no noso tempo coas nosas circunstancias, non? Evidentemente hai como un espectro moito máis amplo e unhas experiencias moito máis amplas, pero isto non é Judith Butler, é máis cómic de Alison Bechdel, algo así. ¿Vale? Totalmente. Entón, claro, eu lembro que nesa época na que eu andaba vestida tamén así como probando como era ser bollera sen saber moi ben o que estaba probando, miña nai estaba un pouco disgustada con as miñas escollas estilísticas, non? Entón, houbo unha boda ou unha comunión, un hito destos tipo arras, ela estaba un pouco como, bueno, quizás aquí, ¿no? Te puedes vestir así máis tal. Eu fixen como unha negociación de, mira, como no resto do tempo vou como eu queira e te fai tanta ilusión, esto para ti. O sea, te entrego el poder de que me poñas totalmente como queiras. Claro, miña nai estaba como en un concurso de estos de transformación, rollo, esta es mi única oportunidad en la vida, entón fun a peluquería, maquillaje recogido, uñas, falda con estampado de leopardo, top, no sé qué, pendientes, aros, pun, sandalias, wow, todo. O sea, producida viva, todo. Producida. Entón, cando chegamos ao rollo do evento, ¿no? Íamos camiñando cara á igrexa, e a miña nai como que ia camiñando detrás de mí como madre orgullosa para ver a súa obra, ¿no? E o pouco de entrar na igrexa como que se me acerca, me susurra, me di, bueno, nena, ya de aquí en adelante, como tú quieras. Porque claro, o que estaba vendo miña nai era unha drag queen. Ou sea, eu nunca na miña vida fun máis drag queen que cando me vestiu miña nai para esa movida. Sabes? O sea, me parece increíble. Esas fotos, te digo, es increíble. E me parece fascinante esta capacidade de, como non, sendo bolleras, de repente vestidas así, como para un evento de arras, parecemos un tío que se viste de tía, pero que acaba siendo una drag queen que es como lo menos masculino y lo más queer. Es como esta capacidad de transformación, la amo. Me parece increíble. É increíble. Ademais, recórdame que segue pasando, non? Cando invitan, o sea, no, xa sei que estamos cambiando e agora estamos máis aí con noso rollo, non? Pero non me digas que cando hai unha boda e de repente ves a unha bollera con ese vestidaco color fucsia que non lle pega ni con cola, pero dis, puso porque dixo, pois nada, teño que aquí adaptarme á situación. Era igual que os trajes de comunión e todo isto, en plan de que, bueno, aínda de adultas aún pasaba eso, aínda veía, pero pero non pon un vestido nunca na súa vida, pero aí está. É verdade que cando se fai como esa tentativa, o resto de xente que non ten nada de radar, aí sí que dice lesbiana. E sen embargo, cando vas de lesbiana dicen moderna. É verdad. Pero aí sí que se nota. Non está pasando nada aquí. Que todo aquí baixo o estereotipo do que estamos falando, que sabemos que hai moita diversidade. Pero Está tal, eso sí.
Sí, o sea, o sea, podcast de amigas, no de estar correctas. Entón, claro, nisto de masculinizarnos, a min parece moi forte cando acontecía nos soños. Que a ti tamén te acontecía, verdade? Sí, ahora non me acordo exactamente do exemplo, pero podes axudarme un pouco. Porque ti me contabas que ás veces cando soñabas que estabas cunha rapaza aparecías como home no soño. Sí, bueno, era xogando e tamén nos soños, pero sobre todo collendo ese, imaginaos, pois estábamos xogando aí as amigas e de repente din, bueno, pois xogamos as telenovelas, e eu, pois yo me pido chico. Claro. en plan, el chico que llevaba aí pues, el tema, claro, porque me quería expresar como home e tal, pero tamén nos soños tamén pasaba como aparecer como esa persoase masculina e tal, e incluso, pois, bueno, plantexarme en plan, pois se me gustaría, pois como se me gustaría, moitas veces de pequena, gustaríame ser máis home, recordo tamén falar con miña tía, ai que risa, miña tía Milucha, que me di... Un beso, Milucha. Sí, que está aí arriba, pero aí está sempre. Díxome, bueno, dixen eu, eu creo que a mí me gustaría ser máis un neno, que máis, non sei, a mí me gusta máis, é máis divertido, dice, me dice, bueno, non creas, porque eles mesan moitísimo, teñen que ir moitísimo ao baño a mesar, e yo... Me quedei así, digo, en serio? Bueno, a mí serviu, me quedeime tranquila. Así dice, bueno, pues se teño que mesar máis. Non podo disparar con mi escopeta de balines e tengo que ir al baño todo el rato. Si foi unha cousa rarísima de exemplo que me puso, pero dice, bueno, a mí me sirve. Fixoche aí unha psicología increíble. Sí, eu quedeime máis tranquila, porque eu estaba raya, díxeme, non sei se me mola máis ser chico que chica. Porque logo cando ti decías isto de eu son o chico xogando, como que se instalaba iso e xogabades así. Exacto, aí estaba. De repente eu era o chico e pois sería Carlos Manuel, porque era unha telenovela, rollo Cristal, pero vamos, a tope, Eu nos xogos estes que facíamos no patio, tipo, de darnos besitos, rollo, aí va el conejo de la suerte. Claro, era o rollo de todas se hacían las que, uy, qué vergüenza, no sé qué. Eu sempre decía, chicas, si os da vergüenza me podéis dar un beso. A Salvadora. Es que ese juego era una triunfada. ¿Sabes? Pois a verdad, o sea, tomamos nota, vale? Claro, o sea, eu tamén vou como colando tips, vale? Anoten tal. A min o dos soños pasábame, para as que xogades a videoxogos, era como unha persoa en primeira persoa, non? Como que, pum, comezaba o soño, eu nunca me vía a min, nunca vía o meu corpo, a miña cara, non tiña nome, non tenía nada de contenido sobre mi vida e sobre ser un hombre en absoluto. Simplemente aparecía para poder estar nunha situación con certas interaccións con outra muller, non? E de feito, cando xa tiven a referencia de que podía acceder a esa situación sendo unha muller, deixei de soñar iso. Claro, era só como unha ponte para acceder, non? Claro. Iso é moi forte, porque claro, nese momento que nos estábamos como no baleiro, sendo as putas amas, porque realmente sei que parece que non fai tanto, pero era como un baleiro de el rollito de polvo pasando por el desierto. Aí hai un punto importante na túa biografía, que os 7 anos tiveches unha crise existencial. Sí, totalmente. De identidade, de todo. Bueno, ahora asocio a eso. En plan, bueno, claro, a miña nai traía loca, pobriña, porque era en plan, preguntas random, en plan, pois imagineime besándome con unha amiga, ela, bueno, eso que a queres moito, e eu, vale, guai, pero na boca, bueno, que era moito. Parece. E claro, tiven aí un momento que, bueno, pois tiña así como ansiedade, porque non entendía nin a sexualidade nin a identidade. E como non había información, nin miña nai, que era a que me falaba destes temas, o mellor pois non tiña acceso ou coñecemento, pois bueno, pois eu mezclaba todo, de repente eu empecé a imaginar a xente enrollándose unha con outra, pero de maneira moi loca, rollo, bueno, entonces, a ver, como é isto? A ver, a miña avó co meu pai, e eu, non, eso é raro. En plan de, unha muller cunha muller,
é raro ou non é raro? Ai, non o sei. Entón, home con home, muller con muller, familia con familia. Claro, un batiburrillo na cabeza, a miña nai. E todo iso vestida coa gorra, coas bermudas e coa camiseta de Xacobea, por favor. Todo eso. Sí. Todo eso mezcladiño aí, pum, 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 merecumbe. Claro, non tiña información. Claro, tiña como ansiedade. Bueno, tamén daquela, pois, vira unha película un pouco rara, así pola tarde, que tiña unha escena, pois, de violencia de xénero que non entendín, pero moi fea. Claro, eu contei na casa, a miña nai, a rapaza que viu isto, mira que a miña nai tiña cuidado, pero claro, Sí. daquela tampouco... Todas estivemos soas coa tele en algún momento. Exactamente. Vendo algo que non había control, e bueno, non entendes, non lle sabes poñer o sitio. Entonces eu empecé a imaginarme. Pero é verdade que sí que me levaron a un psicólogo, un señor de 80 años, que eu o vin e me quedei así. Eu dixen, bueno, igual tiña 40 e parecíame 80, pero eu tiña 7 anos. Sendo tan pequena. Claro. Claro. E eu así, e miña nai, falelle. Eu que lle conto, que me imagino a miña avó a meu pai enrollando. Eu que sei, sabes, en plan, claro, tiña unha mezcla tolísima, en plan, e todo isto, acórdame, ata ali, que era así como na calle Cuba, ali en Vigo, así, chegando no coche coa cinta dos contos que tiña eu sempre para distraerme. E eu, bueno, pues ahora vou falar con este señor, pero nada, non funcionou, non falei nada, e a miña nai, bueno, a ver no cole, e tiñamos a Yolanda, que era majísima. E bueno, pois tiña así un tempiño con ela para falar, e simplemente me escoitaba, eu soltaba as miñas cousas mezcladas na cabeza, que era, pois eso, non entender o que sentía, claro. E axudoume moitísimo. Gracias, Yolanda. Joder, Yolanda. Bien. Sí, e a miña nai, por suposto, claro, que me intentou explicar como podía, el me levou e tal. Sí. Bueno, así. Claro, é que me parece tan importante falar disto, non? Como esa crise que tiveches con 7 anos, que ademais, tal e como a contas, para min expresa moito ese non ter pezas suficientes para poder entender que sentes ti e como funciona o mundo, non? Como que hai un baleiro porque ti sentes cousas e percibes cousas, pero supostamente non existen. Entón, como ordear iso? E creo que se reflicte moi ben en como ti tentabas ordear as relacións, que podes facer ti ou non. Claro, tamén encaixar para quen non vivira este proceso, que mentres ti eras peque na preadolescencia, ti non sabías que ser lésbica existía. E iso tamén é algo que compartimos. E que era unha movida, porque non entendías nada, porque era en plan, se non sabes da existencia, que eres rare, en plan, porque ninguén fala desto, nin pensan isto, non? En plan, ni me fala desto, entonces, claro, sintes esa, por eso tiña esa, creo que mistura de ideas que non entendía. É que é forte, porque non teñes nada, é que non había nada o sea, tan pequena. Para min é a violencia máis con máis impacto, non? E trascendencia que se exerce sobre as disidencias, porque coloniza todo o teu proceso de construcción, o teu proceso interno, non? Eu descubrín que ser lésbica existía aos 12 anos, e como pois vivir 12 anos sendo unha muller sen saber que iso existe, non? E relacionándote, crecendo e tendo experiencias, é unha barbaridade, é unha loucura. Para min, poder construirte sen esas pezas que nós finalmente acabemos tendo esta identidade, pareceme que reflicte algo que me fascina das disidencias sexuais, que é unha forza vital e unha creatividade de existir increíble, non? Estar sen saber que existen outras en diferentes partes do mundo ao mesmo tempo facendo as mesmas cousas, tamén me parece que contén unha forza increíble, non? Se vemos esa imaxe como a vista aérea, é algo imparable, porque busca un espazo ainda cando non, supostamente, non hai lugar para iso. Fai camiño por onde sea. Increíble. Claro, ti estabas aí manexándote nesas augas de non saber que existe, crise existencial,
escopeta de balines por el medio, pim pam, e hai un punto de inflexión no que ti sabes, e, o sea, aparece esta información de, vale, ser lésbica existe. E aí comezas a poder vivir dende aí, non? Que é o que fai de punto de inflexión? A ver, o primeiro punto de inflexión, pero aínda para min aínda foi confuso, foi cando alguén da familia pois era homosexual, bueno, maricón, que se dicía en aquel momento para referirse. Que é verdade que se falou sempre de respeto na miña casa, pero bueno, pois era o primo da miña nai, non? Que ademais pois era moito máis maior que a min, igual tiña 10 anos, pois era pequeniña, igual el tiña 40, non? Saliu do armario, aparte un tío activista que fixo moito polo activismo e tal, e a verdade é que claro, que cando se descubriu, todo o mundo, claro, na casa falando do tema, pero bueno, é verdade que non, el creo que no seu núcleo sí que foi máis complicado, no seu pequeno núcleo familiar, pero no noso era como, bueno, entonces sí que é verdade que na miña casa empezouse a aparecer a homosexualidade de algún punto, pero para min nese momento aínda non entendía que podía haber mulleres tamén, porque ese era un home. Entonces, claro. Entonces aí estaba. Pero xa con 12 anos, cando empecé a sentir de maneira consciente, como que pensaba mi profesora de plástica. e me dolía a barriga. Entonces era como, la profesora de plástica. Ai, Ana, me encantaba, a mí encantábame Ana, entonces pensaba nela e decía, que gustito, e por que me gustara tanto pensar en ela? En plan de, pero decía, ¿por qué clase de plástico? Claro, pensaba de todo, porque a mí, a ver, me encanta usar e tal, pero claro, pensaba en ela e yo, chegábamos así como un rollito do estómago o chichi, claro. Claramente. Esa es la dirección, claro. Claro, nesa dirección, de aquí para lá. Entonces, eu dixen, pois entonces igual é que me quedei todo isto na mente, nunca os expresei. Bueno, pero porque era super reflexiva e tiñas moitísimo mundo interior dende o comezo. Home, unha fantasía, tiña aí montado entre telenovelas con amigas. Entre as amigas que besaba, eu lle explicaba a miña nai como... Sí. E tal, eu teña aí unha fantasía montada de o meu imaginario lésbico. E despois tamén, bueno, certas cousiñas que ves na tele que intuías os pouquiños e tal. Tomates verdes fritos, non, eso foi máis adiante. Que se intuía todo el rato, pero non se sabía. Sí, claro, aí como que van aparecendo pezas, vas aí podendo montar un pouco puzzle, pero hai un absoluto hito nesta trayectoria lesbiana túa, que es internet. Por supuesto, claro. Vale. Claro, entonces, queres chegar aí, vale. Quero chegar aí. Bueno, sí, claro, porque además, o sea, ademais de chegar a internet, dentro de todo o que estamos a falar, non, de ese valeiro, que non é un valeiro de referentes, é un valeiro de existencia, que isto a nivel psicolóxico é moi trascendente, e a nivel, vital, non, das posibilidades que tes, nós tamén somos pre-internet. Isto é unha movida. Sí. Entón, pre-internet as cousas acontecían de outro xeito, pero de repente aparece internet. Sí, entón, anarquía pura. Eu doute paso, amiga, para que entremos contigo neste punto de inflexión absoluto da túa existencia. Exactamente. Eu con 12 anos xa empecéi a fuchicar con internet gracias ao meu primo Manolo, que pois tiña internet en casa, vivía por riba de nós. Queres contalo? Sí, eu creo que se resume no fanzine. Bueno, presento tamén o que o fanzine que era... Dale a todo. Bueno, chamase Miniquera Húmeda, aí se pode entender un pouco o tema do batiburrillo que se tiña nese momento con internet e con as identidades, non? Bueno, nada, simplemente, eu creo que vou empezar a ler porque o explica no fanzine. Bueno, isto é un traballo de fanzine que ademais agora está sendo, pois estamos facendo unha lectura dramatizada gracias a Gena Bamonde e a Andrea Quintana que me axudaron a darlle forma teatral, por así decirlo, ou un pouquiño, a Miri Yupillello que está por aí, que fai os audiovisuais chulísimos, pero ahora non podemos poñelos porque é moi complicado para tanta cousa, non podemos. Entonces, simplemente vou ler para que entendades. Estamos contigo. Minic era húmeda.
Pues sí, yo, Gemi, tenía 12 años y mi nick era Húmeda. Corría el año 1995 cuando descubrí Internet a través de mi primo Manolo. Creo que él tenía sobre 20 años por aquel entonces. Mi primo era y es un tío de altas capacidades, sobre todo en el ámbito artístico y creativo. En aquel momento ya programaba videojuegos, hackeaba, creaba dibujos vectoriales, óleos realistas en una sola noche y dibujaba cualquier manga del momento de memoria. Bueno, a todo esto Manolo estaba buenísimo. O sea, era tipo Paul Newman, bueno, estaba y estaba. Es un tío tipo Paul Newman, guapísimo, y además con todo este percal encima que ahora os explico. Además también convivía con una esquizofrenia, que en aquel momento creo que todavía no estaba diagnosticada. La verdad es que todo él era, para mí, un circo maravilloso. El tema es que Manolo vivía en el piso de arriba de mi casa y se vino una época para cambiar de ambiente, y él era la única persona que yo conocía que tenía internet. No tengo una foto de Manolo, no sé por qué no nos hacíamos fotos, pero su belleza era rollo Paul Newman, pero con gafas. No lo vais a ver. Ahora os voy a presentar al tercer personaje. Un Intel 486, nuestro primer ordenador. Me flipaba subir arriba y argallar con su maravilloso Intel 486. Nos tirábamos toda la tarde friqueando, dibujando en el CorelDRAW y jugando al PC Fútbol. No sé si jugasteis alguna vez al PC Fútbol, pero puede ser el juego más aburrido que pueda haber en el universo. Lo que pasa que, bueno, había 5 minutos de 2 píxeles dándole una pelota Barça-Madrid, que aquello para nosotros era la leche. Bueno, hasta que un día mi primo me comentó que tenía internet y que había una movida con la que podías hablar con cualquier persona en el mundo. Claro, yo me quedé loquísima con esa magia. Manolo me miró y me dijo, ¿quieres probarlo? Claro, yo me quedé así, dije, ay, Dios mío, esto parece chunguísimo, no sé yo si quiero. Y le dije, sí, vale, bueno, vale, sí. Asentí rápida y tímidamente ante la impresión que me daba todo ese mundo desconocido y gigantesco ante mí. Bueno, aquí no lo podéis ver, pero en el fanzine se explica cómo era el chat IRC, que era, vamos, aquello era arcaico, no bueno, lo siguen. Eu creo que varias das que están aquí saben o que é o chat IRC. Coñecedes, recordádelo, verdad? Ventanas, 4 píxeles... Bueno, entró en un programita de color azul, rojo y amarillo que se llamaba Mirth y se conectó a un servidor llamado IRC Hispano. Manolo dijo, vamos a putear a alguien, XD. XD sabéis lo que es, ¿no? ¿Cómo nos podemos llamar? A ver, no sé, déjame pensar. Ya sé. Sitúa el cursor y escribe /nick Húmeda. Bueno, por si no lo sabéis, personas que a lo mejor no estuvisteis en esa década, /nick era el comando escrito con el que te ponías tu nombre de usuaria, sin contraseñas ni nada. En aquel momento era muy difícil que alguien coincidiese con tu nombre de usuaria. En la actualidad seguramente tendría que loguearme con un usuario tipo u.me.da.1983 // corazoncito. Equilicua. Fue entrar en el canal y acto seguido ya se nos habían abierto 3 ventanas de conversación. Hombre, normal con ese nick. No lo recuerdo muy bien, porque yo era muy inocente y al mismo tiempo creo que lo queer ya estaba dentro de mí. Así que vi de lo más natural que mi primo se travestiese virtualmente para parecer una mujer y así entablar conversación con todos aquellos maromos ansiosos. Ventanita, Toñito, bienvenida. Hola, guapo. Ventanita, Isaac 23. 23 ya sabéis qué significaba, ¿no? Hablamos. David Vigo. Hola. Hablamos. Hola. Está no cárcere David Vigo agora, vale. Eu creo que por aquí... Vale. Ou queres que pase un momento de ciberse, que é moito, non? Quero que me contes en concreto
Bueno, que pasou a partir de aí, ¿no? Porque ti comezas co teu primo, entras, pero logo, como tía aventureira que eras, fas as túas cousas autónomamente. Claramente. A ver, igual teño que ler esa parte susto. Vale. Vamos a ver que máis fácil así. Aquí estamos. Creo que aí... A la chicha. Cibers. Después de esta etapa de descubrimiento pasaron un par de años y llegó el nuevo boom de los cibers, una nueva moda. Consistía en ir a un local lleno de parcelas con ordenadores conectados al cotizado internet, al que poca gente en los 90 tenía acceso en su domicilio. A ver, casi siempre era un antro de un bajo comercial, con suerte, o un sótano con luz de fluorescentes. De repente, todas mis amigas querían ir a chatear al ciber por la tarde. Era trending topic en ese momento. Así que yo, que era toda una experta, allí me fui con ellas. Ahora ya tenía 14 años. Adivinad qué nick me puse. /nick húmeda. ¿Se puede ser más empanada? No, cariño. No se puede ser más empanada, porque, a ver, eso con mi primo estaba muy bien, pero con 14 años, yo sola por ahí con ese nick, como os podéis imaginar, yo era la más solicitada del canal. Tenía muchas conversaciones y me cegó el éxito. Mucho. Ahora que lo pienso, ¿qué creerían mis amigas de mi nick? ¿Eran igual de inocentes que yo o tal vez pensaban que era una depredadora sexual de 14 años? La verdad es que me dio por el culo totalmente. Como nadie me dijo nada, yo seguí disociando a tope. Pero logo, ademais de estar coas túas amigas, ou seja, ti comezaches a falar con outras mulleres lésbicas. Ajá. De outro país. De outro país. Isto é un spoiler, pero non pasa nada. Vale. Pero podemos falalo porque... Vale. Que xa me cargo isto. Porque é o natural. Eu equivoqueime. Quería falar, claro, estaba buscando poder falar, coñecer a lesbianas, porque eu sentíame lesbiana, pero estaba empezando a entender que era. Claro, pois dixen, pois ala vou. Entonces metime nun servidor que non era o de España e metime nun servidor que era latinoamericano. Entonces empecé a coñecer a un montón de bolleras maravillosas, pero que estaban a miles e miles de kilómetros de poder tocarlas. Entonces, pois nada, fixe moitísimas bolleras latinas que foron as miñas primeiras bolleras amigas. Peruanas, mexicanas. Un poquito, vale, un poquito por aí. Claro, ou seja, aí que xa estás, bueno, partiendo bastante la pana en el IRC con tus movidas lesbianas internacionales, pero con todo este background que traes, a min gostaríame inmenso que nos contaras como foi a primeira vez que estiveches cunha muller. Pero xa físicamente xa non estamos no chat, non? Non estamos no chat. Vale, pois a primeira, a ver, claro, eu seguía, pasei do IRC a Chat Terra, se vos soa, non? Sí, o Chat Terra. Que ese es el recorrido vital de las lesbianas de esa generación. Exactamente, había IRC, Chat Terra, despois se che caía ben Messenger, era así. Bueno, pois aí de repente coñecín a dúas mozas que xa estaban estaban en Galicia. Para mí aquilo foi, ai Dios, están cerca, non están en Latinoamérica, que me encantaban, pero a ver, a cobro revertido era unha pasta. A ver, entonces pois coñecín... Esas pagas que nos dan a las lesbianas, ¿dónde estaban en esa época para chatear? Pois que complicado. Pois coñecín a dúas persoas, unha chamábase Lerda 02, que era graciosísima. Falla encontrase agora, creo que a teño en Facebook despois de 1000 anos, pero falábamos, encantábame, bueno, reíame con ela, estábamos hasta 5 da mañá falando e tal. Ata que dun día, de repente, porque Lerda 02, pois non me acordo se estaba todo o rato así como en Galicia, bueno, non era moi accesible, non? Gustou-vos o nome, Non está Lerda 02 por aquí, non? Lerda 02, se estás escoitando isto, por favor, escribe aprendidísima ou a Gemi. Eu diríache que escribiras as dúas porque eu tamén quero recibir esa mensaxe. Entonces, bueno, esa creo que foi así como a máis cercana e de repente apareceu a miña primeira, a que ia ser a miña primeira moza, que era Cheli. Dios mío, es que isto es increíble.
Cheli, que estaba na mesma cidade que a min, en Vigo, o cal a mí, en plan, que está moi cerca. E de repente, cando empezamos a falar, bueno, isto todo sin foto ni nada, porque por chaterra non podías mandar nada, que lo era. Ao final, non sei como nos mandamos unha foto e tal, pero bueno, vamos. Por carta, cariño. Sí. Por carta, no, pero por carta por non nos Messenger. escribimos. Bueno, quedamos ao final, pero bueno, cando me contou que de repente, bueno, ti que estudias e tal, porque teníamos 18 anos e tal, nada, pois eu estou no ciclo de EDA e de Xumberto de Aplicacións Informáticas, como a bollera, claro. E dice, non me digas, pois eu vou entrar para o ano que ven aí. E eu, ai, Dios mío, no, seguro, pero en donde? No, en Teis? E eu, eu casi me borro, en plan de, voume daqui, eu non, que miedo. Nada, pois coñecímonos, claro, a diferenza era que eu era unha bollera super enarmariada, e ela era unha bollera dende o seu nacemento, en plan, hola, nací mamá, soy bollera. E claro, ela tiña clarísimo, claro, nos coñecemos aí en persoa, bueno, en plan, pois, rollo tipo super rapeira, con mogollón de piercing, super tal, non sei que. Chegou a súa, bueno, quedamos na súa casa, quedábamos os viernes. Eu era amiga dos viernes, según a súa nai. Es un buen día. Sí, un bo día, pola tarde. Nada, quedamos ali e tal. E bueno, claro, o primeiro contacto foi chegar á súa habitación, bandeira do orgullo, e yo, ai, Dios mío, que eu nin siquiera dixeran alto son bollera, ni son lesbiana, entonces bandeira do orgullo aí de cabeceiro na cama, e yo, ostras, que diferenza na miña casa, tal. De repente, Spice Girls nun póster, de repente, bueno, eu que sei, 1000 cousas. O sea, en todo este contexto que estamos trazando en ese momento, ser esa lesbiana están de puta jefa. É jefa, Cheli é jefa. Para mí é... Cheli, o sea, dedicado este episodio VIP para Cheli. Cheli, para min, é a primeira bollera do universo. Claro. Para min. Bueno, claro, para min era toda esa información que me estaba dando solo con entrar nunha habitación, era, ostra, todo que non puiden nin ter, nin ver, nin tal, pois ela o ten. A nosa primeira cita foi, pois nada, puseme Gia, unha película máis bollera imposible, forte aí, Angelina Jolie a tope, eu así, non sabía onde meterme, tal, parecía meu pai. Pero eres moi, o sea, entendo que estabas asustadísima, eu estaría tamén asustadísima, admiradísima, todo, pero eras moi valente como en decidir ir, sabes? Claro, sí, pa'lante. A ver, eu estaba me sentindo super especial, en plan, mira que estou vivindo aquí, madre mía, la rebelde. Sabes? Todo que total era realmente era unha identidade xerada por ela supernatural e super maravillosa, sí. Pero para min era todo o contrario que vira nese momento. Eu tiña, en cambio, ela tiña os Spice Girls na parede, eu que tiña os Backstreet Boys e ao lado de Course, que era o que me gustaba a mí, Andrea, sí. De Course, e a tiña ao lado para disimular, en plan, de Course, como me gusta. En plan, sabes? Eu creo que houbo tantos cuartos que usaron os Backstreet Boys de tapadillo de outra cosa, así para logo poñer ao lado a que lle molaba, sí. De Britney Spears, de cual fuese. Exacto. Cariño, pero cuéntanos más. ¿Qué más? Perdón. ¿Qué máis toca? Que xa non me acorda. Bueno, estaba preguntándote como fora a primeira vez que estiveras bueno, que estivera unha muller. Claro, a ver, claro. É que eu sentíme como si eu tiña aí 18 anos, e Cheli tamén, que somos do mesmo ano. Pero é que eu me sentía como unha rapaza de 12 anos, porque non tiña referentes, eu enrollárame con tíos e tal e cual, toca culo, morre horrible, dientes clavaos, non? Todas as cousas que se viven cando non estás a gusto na sexualidade con outra persoa. Pero claro, non tivera ni relacións sexuais ni nada. E claro, para min Cheli era como besar a primeira rapaza con 12 anos, pero tiña 18. A ver, Cheli estaba máis experimentada. Cheli había vivido 3 vidas. Cheli vivira 3 vidas e claro, eu estaba aí en plan... la virgen, sabes, en plan, claro, sempre me di, debesme un polvo, porque nos deixámoslo 3 meses, sí. Porque tuvimos varias, bueno, a ver, eu vou non contar, díxome Cheli, por favor, non contes nada malo, Cheli, non é nada malo, pero éramos moi rapazas, xuntámonos por amor, porque
como boas bolleras somos mellores amigas dende aquela, dende 18 anos hasta agora que temos 42, E, por suposto, nada, nos agobiamos, porque, claro, entre que eu iba como un pouco por detrás, ela, eu que sei, non cadrábamos, tamén fora en plan, bueno, bollera, xuntámonos a ver que pasa, foi un pouco así, pero non tiñamos, claro, non salía porque eu estaba como cortada, tal, non sabía relacionarme. Pero totalmente, Claro. O sea, pero tamén como ia acontecer de outro xeito, non? O sea, de feito, estás a contalo moi guai porque falas de que ti te sentías como se tiveras 12 anos. Sí. Hai algo de cando non hai esas pezas disponibles para ir como construindo esa liña de fotogramas, non? Que conforma esa liña vital, que entras nesas experiencias sen ter ese trasecto feito. Claro. Comeches unha parte, non? Claro, e vas como podendo experimentar cousas despois, non? Para min, esa parte construe como un sentido vital moi forte, eu cando menos o sinto así, de ser bollera, de ser queer, de ser unha disidencia sexual, porque roubáronnos moitas posibilidades de ser nas nosas vidas e iso é algo que ninguén nos vai devolver. Entón creo que un dos nosos sentidos é traer iso para nós, non? Traer iso que merecemos vivir e poder construílo no mundo para as outras tamén. A mí tamén me aconteceu, cando lembraba así un pouco de ti e da historia de Cheli, lembraba que eu coa miña primeira moza, que aparte ela era máis maior, si que estivera con mulleres e tal, nos tivemos un contacto físico para min como super increíble, placenterísimo, podíamos estar horas en cada cosa, era como unha fantasía, un ensueño de Dios mío, esto es realidad, es increíble, pero no momento no que tivemos un contacto sexual máis explícito, eu no momento estaba como, bueno, está pasando así, me sentía un pouco como en la mochila de vamos a atravesar esta montaña, sí que estaba super guai, pero nun momento o meu corpo como que se retirou de estar conectado co desexo e co prazer e comecei a conectar un montón co medo. Síntome moi contenta, porque era, claro, moito máis chavala e viña tamén da mesma trayectoria vital que a ti prácticamente, de que nese momento o puiden dicir, ou sea, lle dicen, sucedeu a escena en español, no puedo, estoy moi asustada. Ai. Ela, claro, pasou de estar como nesa situación super metida a decir, colleume, e a verdade é que foi super guai, tive moita sorte porque me acompañou moi ben, non? Que ademais eu estaba nesta mestura de pero es que te deseo mucho y quiero estar contigo y no puedo y estás aquí, eres preciosa y no sé qué. Foi moi guai porque hubo un momento no que lle dicen é que quero abrazarte máis. E aparte lembro a deitada espida, non, ao meu lado, e miroume e díxome, Mai, eso es el sexo. Barras, si me preguntáis. Claro. Teño que decir que... Luego me rompió el corazón, pero ahí lo hizo muy bien. Bueno, pero a ver... Sí, no, aí fixo super ben. Unha cousa non quita a outra. Vale, evidentemente despois destas primeiras experiencias fuimos mejorando muchísimo. Eu quería preguntarte, porque teño moita curiosidade de xenuína de como ligas agora, ou seja, se isto fose como un videoxogo de engatar, non? Como coa túa persoaxe, coas túas barras de skills, de habilidades, cal dirías que es como tu cosa, ¿no? De, esta es mi barra que está a fuego de ligar. Ai, mi madre, pero no, é difícil eso. Es dificilísimo. Eu soy consciente que hago preguntas moi difíciles, pero sei que vai a contestar. Non sei, humor, o mellor, facer... A ver, me encanta facer sentir ben a xente, entón o humor creo que me conecta o mellor como para poder ligar, o mellor, non ser, bueno, unha cosilla graciosa, un picoteo, non? No, sí, sírveche, yo queres digo máis, que sí. queres máis. No, digo que sí totalmente. O sea, no, creo que sí, a mí o humor faime sentir cómoda tamén para allanar
Decir cosas moi naturais, como para darlle a volta e restarlle importancia. E, bueno, as miradas do recoñecemento xa paso delas, porque son as miradas de... E despois y luego de 2 irse a casa horas... y decir, Dios, como me gusta esa chica con la que no hable nada. Sí, no meu caso, aquí a miña amiga Mary ten unha tira cómica conmigo no que pon que eu chego a casa pola noite de salir todas e todes e dicir se liguei, non sei que, me dice, pero con que? Se estivemos todo o rato contigo, non ligaches, con que ligaches? Eu estive mirando unha tía toda a noite. Eso non é ligar. Totalmente. Como que non? Mira, Claro. ainda, pero isto é recente, ou cando eras así máis chavala te atrevías a mirar a tía que te gustaba. Sí, pero daba unha vergoña, o sea, miraba e tal, había unha no instituto cando estaba en Daico, e con Cheli, pero aí aínda non estábamos e tal, e miraba todo o rato, ela mirábame, pero a mí Cheli pues, decía, pero se, que non, que hetero, se está co cachas e tal, e eu, bueno, pues non sei, ela me mira, cariño, ela me los mira. que estaban con los cachas. Pero, bueno, bastante me parecía. Eu era capaz de mirar sus pies. Este era como mi máximo ao comezo. E logo cando decía, bueno, eu me facía todas esas fantasías, estábamos juntas en la playa, nos usábamos, non sei que, e cando me levantaba a mirada, rollo, venga, Mai, mírala, los ojos, no estaba ya en la casa. Sabía yo, a su puta casa, claro, porque igual ese tempo que para mí era como una elaboración de todo el romanticismo, era media hora, ¿sabes? Ai, pobre. No, eu de verdade que, claro, en todo ese contexto de, buah, pero que es esto que siento, que non sei se cando que se tío o recoñeces así, pero cando era chavalilla, estando ao lado da tía que me molaba, yo que sé, sentada en el banco, en el recreo, sentindo o seu brazo pegado e tal, eu sentía tantas cousas que de verdade que me podría ter desmayado. Real, Sí, esos nervios que son loquísimos, que non sabes que facer. A ver, a min tamén me pasaba en varios contextos de adolescente, en varios momentos con diferentes amigas e tal. Bueno, unha vez estábamos como 15 amigas dormindo na casa dunha amiga que dormimos no suelo, no chan. Ai, que guapa era, como me gustaba, que tiña, pero eu casi non a coñecía, pero desta xente que era en plan, só a súa presencia se me pon nerviosísima. E dormeu ao meu lado, dormíamos encima de cartóns porque non había camas, estábamos dormindo ao lado da playa e en Cangas, tal. Que vergoña. O sea, quedouse dormida por riba da miña nai... da miña nai, non. Ahí ven o pensamento de las piedras de una chica, mi abuela, mi padre, no sé qué. Pero ese está colocado. A ver, que da miña claro. man, quería decir, madre mía, que mezcla. Da miña nai, non. Pero sí, aí veo Un todo. beso para la madre de gente. Mami. Quedouse dormida por riba da miña man, non sei por que me salen aí todo o rato, da miña man así, en plan, dormía a mi lado, eu, ai, Dios mío, ahora non podo quitar a man en toda a noite, que me dá dábame moitísima vergoña que se enterase que estaba a miña mau debaixo, que pensase algo raro de min, eu dormindo, eu así, non dormindo a noite, por encima no cartón e tal, eu, Dios mío, ai, Dios, ela toda, con esa beleza estupenda, eu así, despertouse pola mañá, eu, ela, Buenos días. buenos días, ela, e levantouse, por fin se acabou, que podemos días, tal, que malo pasei, pero mira que medo, a vergoña esa de non me vou mover, en plan, que non me mire, que non me toque, bueno, que malo pasei. Es que efectivamente eres muy graciosa. Barra de skill a tope. A ver, estamos contándonos nuestras miserias, estamos cavándonos un pouco a nosa tumba de ligar para el resto de nuestros días, pero de verdade que logo hai outras posibilidades tamén, ¿no? Pero bueno, estas son esas épocas. Vale. Despois de que pasa isto, claro, hai un momento no que todas estas experiencias persoais tamén toman unha forma profesional, que é co proxecto de Muller Seis Ollos. Exacto. Entón, como aparece ese proxecto, en que se basea, que tipo de traballos comezades a facer?
Pois comeza un pouco, comezou aquí en Santiago un pouco a necesidade. Bueno, realmente, Muller de Seis Ollos, somos moitas persoas, digamos que as fundadoras, pois fomos Cristina Cotelo, Virginia Díaz, máis eu, tres tolas querendo facer cousas queer, pero aínda non sabíamos como enfocalo, non? Antes xusto de eso, digamos que eu empecé a facer algún deseño enfocado ao feminismo, tal, por exemplo, como falamos algún día, non? Que o meu primer proxecto feminista e agora incluso con todo ese contido queer que ten aí dentro, non? É o logo da Lila de Lilith, daqui, da librería de Santiago, con Patri. E tamén fixen algún proxecto con ela, anterior, antes de ter a librería, que me encantou para a igualdade, para o Ministerio da Igualdade e tal, que estuvo moi guai, e foron os meus primeiros acercamentos, non? A ese, hai que crear contidos. Hai que crear contidos, a xente se ten que enterar que a igualdade está aí, que necesitamos a igualdade, pero claro, estamos falando de 2010, por aí. Empezamos por aí. Eu empecé por aí un pouquiño, pero era todo rollo freelance, porque estaba aquí tamén traballando en Santiago nos meus primeiros pinitos como diseñadora gráfica e tal. E despois dímonos contas que facían falta contido. Entonces, o primeiro foron encargos, como por exemplo, o noso encargo máis importante é a imaxe do agroqueer, por exemplo, que foi cando fixemos o noso gran proxecto visible, non? Entonces, pois, nada, chamou unha amiga de Monterroso, en plan, unhas amigas están facendo un festival aquí no rural e tal, non sei se o coñeces o agroqueer, pois sí, quixen ir, pero claro, só levaban a mellor 2 ou 3 edicións, aínda era moi pequeniño, iba a xente do redor e tal. E por aí empezamos, que a necesidade de alguén queer necesita algo dende outra persoa queer que entenda o concepto que se quere mostrar. Pero comezastes con proxectos, claro, increíbles e super referentes e grandes a nivel da Galiza, non? Pois sí, a verdade é que, claro, é tamén o tema colaborativo e colectivo, non? Que é o bonito, non? Que crece gracias a unir forzas entre todes, e desa necesidade do activismo, da visibilidade, nese momento de que facía falta, claro. Entonces foi surdindo así, ese foi o noso primeiro gran proxecto, que naquel momento era pequenísimo, porque era facer un cartaz sen presuposto nin nada, porque era colaborativo e maravilloso, que por aquí hai algunha personiña que estivo implicada e que é moi importante para nós, que confiou en nós moitísimo, que é Gina, que está por aí. E que foi precioso traballar con eles e con elas. Para min, foi aprender moitísimo. Empezar co deseño social, vamos, cun referente agora na actualidade. Total. Claro, a min Muller de Seis Ollos, aparte de ser, bueno, tamén referente de flipar co que facedes a nivel do que creades, dos espazos que serades, tamén me flipa moito de vos a vosa propia construcción e forma na que vos manexades dentro do proxecto, non? Porque sodes varias pibas, cada unha de diferentes disciplinas artísticas e con diferentes habilidades, formacións, etc. Ademais de ter un proxecto profesional xuntas, tamén sodes amigas, algunhas de vos fostes parella, que tamén é algo como, a realidade cultural das lésbicas feministas facendo cousas xuntas que me parece como super importante contemplar e que me parece unha referencia para as relacións en xeral, non? Para como nos relacionamos en xeral. E todo isto soa moi chulo e soa como a moita vida aí pulsando, e creo que grazas a toda esta configuración facedes o que facedes como facedes tamén, pero ao mesmo tempo a min soame moi retador, porque sodes moi distintas e porque ás veces tamén, porque tedes outros curros e demais, non estades todas traballando da mesma forma ou coa mesma presenza, tamén facedes proxectos remunerados, pero logo facedes proxectos sociais ou colaborativos, entón tamén entra o tema económico, como hai moitos elementos. Por iso a mí me gustaría que nos contases un pouco cal é a vosa forma de traballar en toda esta maneira, non?
do que é Muller de Seis Ollos, Muller Seis Ollos, e como encontrades ese terreo común no medio de todas as vosas diferenzas e circunstancias. Pois a verdade é que é complicado e fácil ao mesmo tempo, porque tratamos da mesma maneira a nosa relación de amizade como a da laboral, non? En plan, con moito respeto, como sempre foi, e comezou, sempre non, pero porque agora xa está máis profesionalizado a nivel de que a veces hai encargos, moitas veces hai encargos remunerados, por suposto, case todos, porque é verdad que as persoas que menos teñen, máis pagan, teño que dicilo. Pois o que facemos é que cada unha digamos que somos do noso pai e da nosa nai, por exemplo, diseñadora gráfica, audiovisual como María Álvarez, Cristina, que máster en xénero, pedagogía, belas artes, trillóns de carreiras que ten porque non para de estudiar, Andrea Quintana, que xa sabedes que coñecida, bailarina, despois múltiples colaboradores como Genava Monde, moitas persoas que estás, pois mesmamente ti comprendidísima que é un proxecto colaborativo contigo que é precioso. E que Muller Seis Ollos fixo a identidade gráfica deste podcast e esta muller puxolle o nome a este proxecto. Bueno, teño que dicir... Que estás aquí sentada como si nada e fixeches todo isto. No, nos estábamos aí de risas e de repente saliu o nome e ti dixeches... Traballamos no naming e de repente saliuche de maneira natural, en plan, síntome super ben con isto, claro, realmente o naming é teu. Foi unha danza. Foi aí sentirnos cómodas. Entonces, pois eso, Virginia Díaz está agora en Berlín, non está nun proxecto porque está lesos, pero está co seu proxecto que é unha artista multidisciplinar, sonora, xa estou cargándome cousas. A Lisbeth, que é o seu pseudónimo, audiovisual tamén, animación, diseñadora. Claro, temos toda unha mezcla de amizade que ademais traballamos en rede como en plan, quen pode facer que equipo podemos facer? Pois, por exemplo, agora o Queer sempre somos Cris, bueno, vou dicir Cris, para non repetir moito, Cris, a Lisbeth, o sea, Andrea, máis eu, non? Mais ou menos. Sempre somos as mesmas, non? Porque temos ese cariño hacia o proxecto, por exemplo. Pero despois, Minigraúmeda, de repente María, pois nada, podíamos facer uns audiovisuais e tal, e Gena e Andrea Quintana, bueno, pois nos axudamos a todo isto de maneira colaborativa, e despois intentamos que sexa en plan, pois se hai cartiños, repartímolos como se fóramos unha cooperativa, por así decirlo, sen ser unha cooperativa exactamente, e desfrutar moitísimo. E cando estamos cansadas, e cando estamos tristes, entendernos, claramente, a veces hai discusións, ou egos, iso ou gustaríame cousas. que falaras tamén, non? De como xestionades os conflictos que, por suposto, en calquera relación persoal ou profesional vai haber. E creo que vos, bueno, para min tamén sodes un lugar o que mirar niso. Eu creo que entre que todas fomos mozas entre todas non. Non, todas non. Pero bueno, é verdade que temos esa red bonita de se non pode unha, apóiase con outra, dar os espazos, bueno, claramente a veces pois tes momentos tensos, pero sempre dentro do respeto, e como hai tanto amor xa establecido de amizade e tal, pois, bueno, a veces hai un momento tal, pois descansas, volves cando verdadeiramente queiras. Pasounos con moitos proxectos, porque temos, xa sabedes que o deseño social e todo o tema social, a veces, pois, a veces non se pode vivir facilmente dela, non ser, non, que estés traballando a tope. Entón, todas temos os nosos outros traballos, pagafacturas ou vocacionais, pero que son a base da nosa economía. Entonces, a veces, eso apreta moitísimo, e a xente desespérase, porque, claro, tú chegas do teu traballo... Eu que colaborei contigo son consciente da cantidade de horas que traballas e de, bueno, a enerxía que pos igualmente, ainda que esteas cansa, ainda que saias do teu outro curro... Compensa. Para min compensa o mal do capital co traballo social, e deseño social, e activista, e para min, a min complétame, senón non podería... O sea, non sei, non creo que fose feliz se tivese só un traballo de traballar as horas e punto, non? Se non me motiva, se non me, digamos que non me fai feliz a nivel, pois eso, de mandar unha mensaxe social que poda axudar, que poda remover, non? De sentido. De sentir, claro.
Dixeches dúas cousas moi importantes para isto de como funcionades e como manexades os conflictos, que son poñer o desfrute como algo moi principal, Total. parar e poder deixar espazo e tempo, non? Que creo que moitas veces nesa carreira ou nesa presión por ter que resolver cousas non nos ia a decir non nos permitimos, pero moitas veces nin sequera temos a capacidade de escoitar a magnitude quizáis do conflicto o que estamos a precisar, porque estamos a comunicarnos en falta isto, hai que entregar non sei que, e iso tapa moitas veces esa outra capa do que está a acontecer na relación, non? E creo que vos dando ese espazo a parar e ese permiso a, vale, agora unha non está ou non está tanto, ou me parece a hostia. É difícil chegar, por sobre todo cando ves que hai un oco para, por exemplo, agora falando dos proxectos que nos temos, non, Bollera de Barrio, que a verdade é que sí que se moveu moitísimo, e tivo pois o seu éxito de entre as bolleras e tal, e de repente había aí un oco de venta, un oco de tal, pero non só era unha mensaxe activista. Entendemos, estresámonos porque tiñamos os nosos traballos e a xente, claro, demandaba que quería máis e máis, as bolleras querían máis cousas de bolleras. Bueno, entonces, somos intensas, pero ya vimos en toda esta trayectoria que es por unha cuestión existencial. Exacto. Era esa necesidade de ter os contidos e as cousas tamén físicas e materiais, que nos digan, pois, as nosas camisetas, os nosos fanzines, as nosas cousas. E claro, a demanda era forte, e claro, nese momento dis, é que teño que darlle a esta bollera algo porque necesita o... Entonces, claro, esa autoexigencia de dar algo era como un pouco que nos esclavizaba de, en plan, hola, a ver, un momentito. Tamén co agrocuir aprendimos que pódese decrecer, non hai que chegar ata arriba, senón paremos un segundo. Totalmente. Agora que estamos falando de referentes, esa forma de funcionar do agrocuir a min tamén me parece totalmente referente, non? É moi referente. Para min foi, que non quere... Como? Nos aí a tope, en plan, máis publicidade, venga, que flipa todo o mundo. Pero claro, de repente dixemos, non, que vale, vamos a ser máis suaves, máis tranquiles, e a mensaxe vai chegar e vai funcionar moito mellor, porque se mercantilizamos dunha maneira errónea, aí xa non hai activismo, aí interese, non é o caso. E outra das cousas que te ia preguntar, que como proxecto iso para bolleras, queer, con todos estes valores, que é o importante para vos como definitorio do que facedes? Para nós é o activismo ante todo. Ante todo, é máis, non gañamos moito diñeiro con isto, non o facemos. É máis por a necesidade de poder enviar mensaxes que cheguen e que as persoas pois teñan ese canal de comunicación a través do seu corpo, a súa vestimenta, e que tamén bueno, pois que seremos a nosa identidade dende nós mesmas, non? Dende as persoas que realmente sabemos, e non que che venda a camiseta pois unha marca calqueira que simplemente quere poñer LGTBIQ+, ou calquera cousa que non é máis que para eles que unhas siglas, por exemplo, non? Pero nós queremos, bueno, pois falar do noso costumbrismo bollero, da nosa cultura bollera, da nosa cultura noso bollera, de todo o colectivo. Sí, é que como vimos a través de todo este percorrido, é algo máis grande, con moitísimas máis implicacións que tocan como nos construímos e cal é o noso lugar no mundo, non? Entón, poder darlle un lugar dende aí que abrangue isto que é máis grande, máis complexo, máis fermoso, máis humano tamén por isto e con máis power, a mí me parece que xusto iso vos o facedes super ben. Pois moitas gracias, ti tamén. Como visualizas Muller Seis Ollos dentro dun ano? Pois a verdad que estamos seguindo fluindo. Estamos así. Agora mismo eu creo que nos estamos visibilizando máis, porque a xente nos dicía, é que sodes tan misteriosas. E nos, que? Non somos misteriosas, é que somos millennials, jolín. Entonces, non digamos que non, ao mellor non lle damos tanta importancia ás redes, ainda que a temos por necesidade, non? Pero, non sei,
vémonos seguindo o mesmo camiño, intentando cubrir unha necesidade e unhas mensaxes fora da heteronorma e intentar xerar máis contido, crear contidos que poidan chegar a persoas que necesiten eses contidos e seguir creando e facendo colectivo con moita xente e colaborar con moita peña que está facendo, como contigo, como pois con Ravelo, pois ahora mesmo estamos con Delirio Sketches, con Cru Producións, estamos facendo moitas colaboracións con xente que está facendo o mesmo, pero dende outras partes. Claro. E a verdade é que está sendo precioso, a mezcla moi bonita. E creo que estamos nese camiño de mezclarnos entre todos. Que dirías que é importante para a xente que ten proxectos artísticos ou que programa este tipo de proxectos ou para que quen consumimos as vosas creacións? Que é importante? Que está a ser importante agora neste momento social? A ver, que é importante? Eu creo que está emerxendo un mundo artístico que estaba totalmente subterráneo. E creo que falta aínda que se lle dé ás persoas que de verdad que o están facendo dende fai moita máis visibilidade. Por exemplo, para mí un exemplo é a compañía Vacaburra de Andrea e Gera Bahamonde, que están facendo un traballo increíble, que me gustaría velas en todos os carteles do mundo, porque me parece un traballo increíble que futurista incluso, e que, sabes, xente que está facendo contidos increíbles e que bueno, que están emerxendo, que eu creo que deberían emerxer todos xa dunha vez todo, que den moito traballo a todo o mundo, dos que están aí traballando durísimamente. Pero creo que hai que fixarse, porque creo que hai confusión, porque tamén hai moita utilización, por exemplo, neste mes, non? De moito pinkwashing, bueno, todas as marcas, todo o mundo agora quere formar parte da nosa mensaxe, que é maravilloso, por suposto, pero sí que é verdade que hai contidos moi profundos que necesitan estar e que non lle deixan sitio porque a peña con pasta está intentando compralos. E non é xusto, jolín, porque hai xente que leva traballando moitísimo. Que estemos atentas a esas cosas máis underground, eu creo, para que están aí aparecendo e que lles fagamos caso, non vai a ser que se queden abaixo outra vez ou algo. Eso. Confía nas bolleras, non nos millonarios. Eso. Por resumen. A quen gostarías de ver neste podcast? A Lucía Aldao, gran amiga. Vale. Encantaríame, que está aí. Convocamos. Gran amiga. E a Vacaburra tamén. Bueno, digo a todas as miñas amigas porque fan cousas increíbles. Hai algo que teñas aí como para decir, para pechar o episodio? Vivan as bolleras. Vivan as bolleras. ¿No? Amigas, moitas grazas por estar aquí, grazas a Estudo 7 que quen fai posible que exista este podcast, a Enar que está sacando fotos, que currar con amigas como ti ben dice, maravilloso, a Paulina Rus que están neste proxecto, a Casa do Taberneiro que é onde estamos. O seguinte episodio vai ser o episodio número 7, isto é unha cousa épica absoluta neste proxecto. A partir de aquí van a acontecer algunhas sorpresas que creo que vos van gustar. Se vos gusta este proxecto, se queredes que siga, se queredes apoialo, todas estas cousas no universo de internet serven moito, que nos sigades, que lle dades a me gusta, que difundades, sobre todo que comentedes para saber como vos chegan as cousas, que estades aí, sentirvos iso é ben lindo. Lesbiana, que estás a escoitar este episodio é para ti, queremoste moito, todo vai ir ben, altri non, encontrámonos no seguinte. Grazas. Y ahora nos desmayamos.